Boas tardes. A facer o sorteo de Nadal do concurso do BNG de Trasmiras. Bueno, comezo dándolle a benvida ao noso xurado e vou volas a presentar. Yolanda, ela é ama de casa, reside no Salgueiro. Uxía é profesora, é de Verín. Herminia é de Nocelo da Pena e gandeira. Boas noites. Bueno, pois, para que non me coñeza, eu son a portavoz do BNG Trasmiras e, como vemos anunciamos, pois imos a facer o sorteo das 6 imaxes finalistas do noso concurso de Nadal de Trasmiras. Entonces, inicialmente, vou vos explicar un pouquiño o proceso que imos a seguir, porque sei que seguro que temos a moita xente pendiente deste directo, porque, bueno, comentarvos tamén os premios que temos. Como orgullosos membros da nosa corporación local, temos os mellores restaurantes no noso concello, en concreto en Vila de Rei. Os nosos segundos premios son unha cea no Calahorra para 2 persoas e un xantar no César para tamén 2 persoas. Eses son os segundos premios. E temos o primeiro premio, a imaxe máis votada, que levará unha cesta comestible mercada no comercio local no noso concello en Trasmiras, como non podía ser. Estes premios son doazón dos 4 concelleiros que compoñemos o grupo do BNG Trasmiras e, sin máis demoras, imos comezar co que aquí nos trae, que é nada máis ni nada menos que a elección dos gañadores. Na miña tablet teño as 6 fotos finalistas que pudestes ver en todo o día hoxe colgado na nosa web, das 6 imaxes con máis votación que todos votastes e escollestes, e agora elas teñen a tarefa de escoller os 3 ou as 3 gañadoras. Voulles deixar 3 minutiños para que miren as fotos, posto que probablemente non saiban cales son as finalistas, e logo iremos foto a foto votando. Elas teñen unhas cartulinas con numeración do 1 ao 5 para votar en cada foto, mostrarán a cámara para que poidades ir sumando e comprobar que os datos que aquí saen coinciden, lóxicamente. E logo no reconto final, pois, veremos quen son os gañadores. Se houbese un empate entre 1, 2 ou 3 imaxes, irás a votación nas imaxes que empatan, vale? Bueno, pois vamos alá logo. Son 6 fotos, podedes miralas, deixo vos 2-3 minutiños. Facemos isto máis que nada, pois tamén para que elas poidan tantear os votos a cada foto, porque claro, no momento que empezas con unha foto ca segunda, o mellor cando chegamos á sexta, pois xa temos unha puntuación moi elevada, unha puntuación moi baixa, entonces así un pouquiño para que elas compensen as puntuacións que queren outorgarlle as imaxes do concurso. Estades, chicas? Sí? Aquí estamos. Bueno, vamos a ensinar as fotos á cámara en orde de votación da foto máis votada a menos votada dentro das 6 finalistas, vale? Imos comezar así. A primeira foto máis votada na nosa web foi a foto decorativa da peluquería de Trasmiras. Aquí a ensino. Agora vou a ensino a vos a foto da peluquería de Trasmiras. Consta, pois, dunha noria con luces, de unha árbore de Nadal moi orixinal. Así para que a vexades, cando queirades, podedes emitir o voso voto a esta imaxe. Ensinade-o á cámara, por favor. 4, 5 e 4. Esa é a puntuación outorgada á foto da peluquería de Trasmiras. A segunda foto máis votada na nosa web estes días foi o Belén do Calvario de Abavides. Ensino a cámara o Belén do Calvario de Abavides. Podedes emitir a vosa votación. 4, 4, 4. Empate de 3.
Continuamos. Terceira foto máis votada na nosa web. Rúa Nova, Vilaseca. Vale, ensino a cámara. Agora ensino yo ao xurado. 333. Moi ben. A cuarta foto. Veciños da Cancela e o Ribeiro de Vilaseca. Vale, ensinamos a cámara. Agora ensinamos ao xurado. Cinco, cinco, cinco. Puntuación máxima. A quinta foto escollida por todos os veciños e veciñas foi esta imaxe da Rúa do Forno de Trasmiras, un Belén. Ensino vos a vos. Puntuación. Tres, catro, tres. E imos ca última. Non por eso menos importante, como din por aí. Tamén temos un Belén dos veciños de Zos, da aldea de Zos. Ensinamos a imaxe a cámara. E a vos tamén. Puntuación. 4, 4, 4. Vexo que por aí atrás xa saben quen son os gañadores. Perfecto. Bueno, agradecervos a vosa presencia aquí. Xa sei que o mellor nos matades, pero o mellor xa quedades proclamadas xurado oficial do BNG Trasmiras para os concursos de Nadal. Gracias por vir, lóxicamente. É un placer que sempre acudades a nosa... Hai empate? Hai empate. Vale, pois pasa de má folla, que se hai empate non podo despedilas logo. Hai empate en Abavides e Zos. Vale. Vale, temos un empate entón no segundo premio, porque o primeiro xa está adxudicado. Entón agora vades volver votar para o desempate. Non vos vou deixar ver as votacións para que non vos inflúan. Paso vos a vos de novo para que registredes. Vale. Bueno, pois logo ensinamos de novo. Temos un empate, como ben dicen os meus compañeiros, entre Abavides e Zos, os dous belés que temos. Vamos alá. Si será difícil, ahora ainda máis. Agora tedes que desempatar. Si será difícil. Pois alá, o primeiro que me saio, que foi o último. O Belén de Zos. Puntuación. Temos que desempatar. Tedes que desempatar. 4, 4, 3. A outra imaxe que está empatada, o Belén de Abavides. Votacións. 5, 5, 4. Está claro que se desfixo o empate. 11 puntos frente a 14. Gaña o Belén de Abavides. Bueno, pois entonces agora vamos a publicar as votacións que nos segundos premios temos un xantar e unha cea, e no primeiro unha cesta. Entonces,
Imos con un dos segundos premios. Neste caso sería para o Belén de Abavides, o Calvario de Abavides, a escoller entre o restaurante, a cea no restaurante Calahorra ou o xantar na Casa César. O seguinte, máis votado, é a peluquería de Trasmiras, con 13 votos. O mesmo, daremoslle a escoller entre a cea no Calahorra ou o xantar no César. E o primeiro premio vai para os veciños da Rúa da Cancela e do Ribeiro en Vilaseca. Un aplauso para eles. En breve faremos a entrega dos premios, subiremos fotos na nosa web para que podades ver os agasallos que lles entregamos, e non me queda outra cousa máis que despedilas a elas, grazas por vir, de novo, agradecer a todos os veciños e veciñas que nos apoiastes nesta iniciativa participando, enviando as vosas imaxes e as vosas fotos, a todos os que axudastes cas votacións, nos seguistes, nos comentastes, e a todos os que día tras día nos agradecedes o traballo que estamos facendo. Non me queda outra máis que agradecervos a todos que esteamos hoxe aquí, e de hoxe nun ano prometemos máis e mellor. Bo Nadal a todos. Gracias.